Bo día a todas e a todos. De novo nesta segunda xornada do curso de verán. Onte estivemos no marco do programa facendo esa análise xeral de contextualización, despois coñecendo tamén os datos reais da fractura de transmisión interxeracional, coñecendo de primeira man digamos, o que pasa realmente cos nenos e coas nenas na voz e na opinión de nais e pais, e vendo cal é a situación tamén da primeira escolarización en galego, non? Para termos esa análise xeral, ese coñecemento de primeira man, para hoxe, digamos, cambiar as tornas, para pasar da análise a acción, en certo modo, non? Para intentar planificar para mudar as cousas. Non podemos quedarnos na análise e temos que propor accións. Entón, para propor esas accións, quixemos empezar tamén por coñecer un pouco que é o que se fai, que é o que se fixo, non? Realmente non houbo no país moitas accións, moitas propostas, moitas campañas que incidiran na transmisión interxeracional, a non ser aquela de Fálalle Galego, que realmente era só un cartel, non? Que foi moi positivo, simbólico, pero que foi un cartel, e despois houbo algunhas outras, pero moi pouquiñas. E para iso está esta primeira mesa na que participará Adela Pita, técnica de normalización lingüística do Concello de Narón, e Marta Besada, que traballou no Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Pontevedra e tamén no de Santiago. Presentarános unha acción que se desenvolveu no Concello de Santiago, estando ela ali de técnica de normalización. Tamén nos gustaría que estivese aquí a Secretaría Xeral de Política Lingüística presentando posiblemente a campaña así global, a campaña máis ampla que se fixo para a transmisión interxeracional, que é todo o que tivo que ver coa xeración dos axóuxeres, pero declinou a invitación, non só a invitación, que non foi só un convite, sino que foi insistencia, porque quixéramos que estivese aquí, porque é unha campaña moi interesante que nos gustaría analizar, pero iso xa dicimos, non quixeron participar. Entón, antes de darlle o paso a elas, a Adela e a Marta, simplemente uns avisos máis organizativos. Na sala hai wifi aberto, por se queredes usar o computador, o móvil ou demais, chamase Carballo Pública, simplemente hai que conectarse, están abertos, non fai falta contrasinal nin demais. Do Concello de Ribadeo enviáronnos unha publicación moi interesante que se chama Tópicos sobre a lingua galega. Entón, casi o repartimos ao final da sesión, ao inicio da seguinte, para que todos teñades, e, para que haxa máis xente cando se reparte, nin quen quede sen el. Por outro lado, hoxe tamén, como sabedes, imos ir facer unha pequena visita á zona de Raso Baldaio. En principio era para quedarmos a xantar alá, pero finalmente non podemos, entón temos que volver a xantar ao mesmo sitio onte, o Hostal Río Sil. A cuestión é que nos imos en bus ata ali, recóllenos o bus aquí ás 12:30, ali imos facer unha pequena visita guiada, temos pouco que camiñar para coñecer a zona e demais. E despois volvemos en bus para aquí de novo. E sen máis, despois desta introducción e avisos organizativos, pasamos ya a palabra xa a Adela para que nos explique esa acción do Verse á Rúa desenvolvida desde o Concello de Narón. Ben, eu son Adela Pita, técnica do Servicio de Normalización Lingüística do Concello de Narón. Este servizo actualmente depende da Concellaría de Educación, dirixida por María del Carmen Espada Cortizas. E antes de comezar de falarvos un pouquiño da campaña do Verse á Rúa, Medra coa Lingua, gustaríame agradecerlle
as entidades organizadoras e colaboradoras, é dicir, o Servicio de Normalización Lingüística da Universidade da Coruña, a Cotenol, o Concello de Carballo e a Secretaría Xeral de Política Lingüística, pois a organización deste 10º curso de verán de dinamización lingüística traballando en lingua, e tamén pois, gustaríame agradecerlles que conten hoxe coa miña participación neste curso e bueno, o seu interese pola campaña do Berzarrúa medra coa lingua. Ben, aquí. Vou vos falar en primeiro lugar un pouquiño das actividades que levamos a cabo no servizo dende a súa creación en 2009. Estas actividades, bueno, como podedes ver, buscan acadar dous obxectivos fundamentais. Un deles é mellorar a transmisión interxeracional da lingua galega e outro deles é mellorar a presenza da lingua galega nas novas tecnoloxías. Con respecto ao primeiro dos obxectivos, o de mellorar a transmisión interxeracional da lingua, sobre todo gustaríame destacar unha serie de actividades que se fixeron no Concello en repetidas ocasións, como son os ciclos de cine en galego, diferentes obradoiros e contacontos dirixidos sobre todo a nenos e nenas e adolescentes. Con respecto ao segundo dos obxectivos que tratamos de acadar, mellorar a presenza da lingua galega nas novas tecnoloxías, pois gustaríame destacar sobre todo as actividades, o concurso de monólogos en lingua galega que me dis, e a campaña Felicita o Nadal en galego. A primeira das actividades, o concurso de monólogos, pois basicamente tratábase de que a xente gravase o seu monólogo en formato vídeo, que o enviase a través da web municipal e unha vez enviados colgábanse na web e a xente podía velos e votar o que máis lle gustara. Foi unha campaña que, bueno, ainda que non houve un gran volume de monólogos presentados, si tivo bastante éxito, porque a xente, houve moitísima xente que os veu e que votou o que máis lle gustaba, non? E despois, con respecto á segunda das actividades, Felicita o Nadal en galego, tratábase dunha tarxeta electrónica de múltiples mensaxes de texto en galego, entón a xente podía escoller o que máis lle gustase para felicitar o Nadal os seus seres queridos. Tamén foi unha campaña moi seguida e que gustou moito. E despois, gustaríame falar en concreto de dúas actividades que son o Novelo do Tempo e a campaña do Berzarrúa medra coa lingua. Estas dúas actividades o que trataban era de acadar estes dous obxectivos dos que vos acabo de falar dunha forma conxunta. A primeira delas, o Novelo do Tempo, iniciámola en 2013, é unha campaña o que tratamos é de recoller patrimonio cultural galego. É dicir, grazas á colaboración de persoas das asociacións da terceira idade, recollemos moito material de literatura popular, non? Refráns, contos, lendas, vilancicos, cántigas de berce, etc. Todo este material, con el editamos un libro, o Novelo do Tempo, que é este libro que teño hoxe aquí, e tamén creamos un blog. O libro, achegámoslle algúns exemplares aos centros educativos, as escolas infantís, as bibliotecas e os centros da terceira idade. Esta campaña, sobre todo, fixémola porque dende as escolas infantís, sobre todo, pedíanos moito material deste tipo. Entón, iso animounos un pouco a levála a cabo. Neste 2014, seguimos coa mesma actividade, estamos no proceso de recolleita dos elementos culturais, e sobre setembro, máis ou menos, tamén editaremos todo o material noutro libro e ampliaremos o blog. Este libro tamén achegaremos aos centros educativos, escolas infantís, centros da terceira idade e bibliotecas. E despois temos a campaña do Berzarrúa medra coa lingua, que é da campaña da que vos veño a falar hoxe. Basicamente trátase dunha web que contén recursos e materiais didácticos e lúdicos en rede. Esta web vai dirixida fundamentalmente a nenos de infantil. O grupo de idade que intentamos abarcar nun inicio era de 0 a 3 anos. Actualmente pensamos que podemos abarcar de 0 a 5 anos polo tipo de actividades que contén esta web. E tamén vai dirixida ás familias, non? As familias destes nenos, os pais e as nais. Esta actividade creouse en 2010, tedes aí a páxina web do municipal, que é onde se pode consultar, sería www.naron.es, e o obxectivo fundamental que tratamos de acadar, ademais de mellorar a presenza da lingua galega nas novas tecnoloxías,
pois vedelo aí, non? Sería mellorar a transmisión interxeracional da lingua galega. Por que escollemos este obxectivo? Porque Narón é un concello moi castelanizado, no que se dá unha ruptura da transmisión da lingua bastante clara. De feito, esta ruptura xa se ven dando dende xeracións anteriores. E como tratamos de facelo? Pois mediante a sensibilización das familias, é dicir, ao inicio da campaña xuntámonos pois, coas familias e co profesorado, e o que tratamos foi de explicarlles a campaña, mostrarlles a web, e sobre todo sensibilizalos da importancia da transmisión da lingua, é dicir, que lles falen e que lles aprendan o galego aos nenos, a importancia que ten, non? E tamén tratamos de cada este obxectivo pois un pouquiño mediante o xogo, é dicir, esta web contén xogos e a idea é que xoguen os nenos, pero tamén en colaboración coas familias. Ben, vou vos mostrar a web, pero antes, vou puntualizar un par de cousiñas, non? A web ten dous apartados, que serían xogos, dirixidos aos nenos de infantil, de 0 a 5 anos, e, recursos dirixidos ás familias, aos pais e ás nais. Con respecto aos xogos, dependendo un poquinho da idade dos nenos, van ter algunha... É dicir, os nenos por exemplo, de 4 e 5 anos, pois xa son máis autónomos e son capaces, a maioría de xogar eles os xogos que aparecen na web. En cambio, por exemplo, os nenos de 2 e 3 anos, os máis pequeniños, si van necesitar, a maioría, polo menos, a axuda dun adulto. É dicir, pois a mellor non son capaces de seguir ben a dinámica dos xogos ou de manexar ben o rato con soltura. E despois temos os nenos de 0 e 1 anos, que por motivos obvios de idade non van ser capaces de xogar estas actividades. Entón, a idea é, hai algún tipo de actividade que de escoitar, por exemplo, un conto, despois verémolo, pois que os pais podenlles poñer este conto e se aproveitarían un poquinho a web. E aparte os pais teñen recursos dirixidos a nenos desta idade, non? Que o que van a aprender a través dos xogos? Sobre todo, vocabulario básico nos seus primeiros anos de vida, é dicir, vocabulario, sobre todo, da roupa, as cores, a familia, o corpo, etc. Non? Entón, vou vos mostrar agora a web. Esta sería a web, que, como vos digo, podedes consultar a través da web municipal. Tedes os dous apartados. O apartado de xogos sería este de aquí, e este sería o apartado de recursos. No apartado de xogos tedes, hai 5 actividades, non? Sería escoita as palabras, creba cabezas, busca as parellas, une imaxes con sons e contos para escoitar. A primeira das actividades, escoita as palabras. Tarda un pouquiño. É dicir, a primeira das actividades sería esta que vedes aquí. A idea é que os rapaces, os nenos, que vayan premendo nos recadros e o que van ir escoitando é vocabulario, non? Pois neste caso sobre a familia. Entón aquí pulsarían, escoitarían mamá, papá, avó, aboa, irmán, irmá, etc. Seguindo este exemplo, sería tamén co corpo, cousas do neno, as cores, a roupa, etc. Despois, a outra das actividades, o creba-cabezas, basicamente sería ir colocando as pezas no lugar correcto, non? Despois temos busca as parellas, que como vedes sería, irían premendo nos recadros ata que atoparan as parellas, non? Despois, une imaxes con sons, e irían premendo nos recadros verdes, e iría aparecendo unha palabra, non? Do vocabulario que vos decía, sobre a roupa e todo isto. Entón, por exemplo, aquí aparecería biberón, amarelo, etc. Non? Irían aparecendo distintas palabras, e trataríase de que os rapaces primeran na imaxe e foran arrastrando ata o recadro onde escoitaron ese son. E despois, por último, temos un conto, que neste caso é o gorro de Violeta, que é un conto escoitado. Escoitado e tamén se van vendo, tamén o poden seguir lendo. O que pasa que os tan pequeniños, por iso aproveitan o de escoitar. Estas serían, así moi resumidamente, as actividades que contén a web. E despois imos ver o apartado dos recursos. Hai 4 apartados, que sería parabéns, primeiras palabras, cantigas e xogos e recursos, non? Parabéns, basicamente, sería unha presentación da campaña, non? Explica en que consiste,
e, sobre todo, pois, argumenta un pouco a favor de que transmitan a lingua aos nenos, non? Porque é importante. Os argumentos que máis ou menos se utilizan pois son o da identidade cultural da lingua e o de que, bueno, o de que mellora a adquisición de novas linguas, non? É dicir, os nenos bilingües poden ter máis facilidade a hora de aprender novas linguas. Os segundos apartados, as primeiras palabras, trátase basicamente dun vocabulario trilingüe en galego, castelán e inglés, no que se pode ver pois, o vocabulario que traballaron os nenos a través dos xogos, non? Sobre a roupa, as cores, a familia, etc. Despois temos o apartado de cantigas e xogos. Este é un apartado bastante limitado, é dicir, ten pouquiños elementos. Hai algún xogo algunha cantiga de contar, do xogo dos dedos, algunha cantiga de berce e pouquiño máis. A idea este apartado completalo co que vos decía antes, non? Co material recollido no Novelo do Tempo, de literatura popular infantil, sobre todo porque nos piden, xa vos decía, moitísimo dende as escolas infantís, sobre todo vilancicos, cantigas de berce, pois as cantigas para botar as sortes, etc. Este tipo de cousas. E despois, por último, o apartado de recursos, basicamente, pois son enlaces a diferentes webs pois que poden consultar, non? Hai como dous apartados, unha sería para tanto para os pais como as nais, pero tamén para os nenos, e outra sería dirixida só a pais e a nais. A primeira delas, podedes ver, pois, por exemplo, vedelo aí, algunha web pois, de xogos, non? Xoga con Fervello, Cativadas, A Vaca Coni, O Mundo de Milú, pero tamén podemos ver pois, enlaces de literatura popular infantil, por exemplo, A Orella Pendella, ou do xogo tradicional galego. Tedes aí, non? A Asociación Galega do Xogo Patrimonial Tradicional. E despois, con respecto aos enlaces dirixidos concretamente a pais e nais, sobre todo o que máis vai aparecer pois é sobre educación, sobre o cuidado e a saúde do neno, sobre o embarazo, etc. Vale? Ben, outra cousa que se me esqueceu que me gustaría tamén puntualizar é que con esta web tamén se pode xogar a través do móvil, é dicir, os nenos poden xogar a través do móvil, só hai que instalar o Adobe Flash, vale? Ben, isto sería un pouquiño o que acabamos de ver, de forma resumida, a web. Tamén me gustaría falarvos un pouquiño da avaliación da campaña, entón vou falar un pouquiño da acollida que tivo, dos resultados e tamén dos problemas que lle atopamos ou cousas que se deberían mellorar, vale? Con respecto á acollida, ao inicio da campaña, pois fixemos unha serie de reunións coas familias e co profesorado, nas que lles contamos un poquinho a campaña, en que consistía, mostramosles a web, fixemos un poquinho de traballo de sensibilización, non? Da importancia de transmitir a lingua aos máis pequenos. Con que nos atopamos? Pois nun primeiro momento atopámonos con que con un rexeitamento bastante grande, non? Por parte de moitas familias. Moitas das familias, sobre todo, había moitísimo prexuízo. O prexuízo que máis nos dicían era o da inutilidade do galego, que o galego non vale para nada, que o que hai que ensinar nas escolas é o inglés, que o inglés van a todos os sitios. Entón, por iso, traballamos un pouquiño na sensibilización contraargumentando isto, non? Pero, unha vez que coñeceron a web, que xogaron cos nenos, realmente si tivo moi boa acollida e ademais o que nos decían era que debería haber, bueno, que lles gustara moito, que debería haber máis actividades deste tipo, non? Tamén un pouquiño para difundir a campaña, para facer un pouco de promoción, entregámoslles ás familias como agasallo un medidor, que sería este que teño aquí, bueno, para que vexades un pouquiño, sería este medidor que poden colgar ou pegar na parede. Entón aquí, bueno, poden ir medindo o desenvolvemento do neno, tamén poden ir pegando algunha fotografía a que eles queiran, e pola parte de atrás aparece o vocabulario trilingüe do que vos falaba antes, non? Que aparecía na web. Galego, castelán e inglés, e vocabulario básico dos nenos, non? Da roupa, as cores, a familia, etc. Vale? E tamén lles entregamos un triángulo no que indica bebé a bordo, co lema "A modiño vou de camiño".
Estes dous materiais tamén se poden descargar desde a web, por si alguén o quere. Bueno, isto sería un pouquiño con respecto á acollida, non? Con respecto aos resultados, podedes ver aquí os resultados o número de visitas á web. Temos os datos de 2012 porque a web realmente creouse no 2010, constaba do apartado de recursos e no 2012 pois ampliouse, non? Ampliáronse os xogos. Entón só temos os datos de 2012. Como podedes ver, o número de visitas é bastante aceptable, é dicir, creo que son números bastante positivos. De feito, o mes que menos houbo visitas pois foron de 1.500 para arriba, non? Bueno, tedes aí os números, creo que son bastante positivos, non? E despois, por último, con respecto aos problemas ou cosas que se deberían mellorar, desde o meu punto de vista, creo que unha das cousas que hai que mellorar é pois, incluir máis xogos, máis recursos, porque a web é bastante limitada, non ten pouquiños xogos, de feito moitas familias pídennos, pois debería ter máis xogos, bueno, a campaña, o que vos decía, creouse en 2010 e a idea é pois, que cos anos, paulatinamente, se vaya pois, incluindo todavía máis material e máis xogos, vale? Despois, outra das cousas que creo que se debería mellorar pois sería facer unha maior difusión, porque realmente fixose o inicio da campaña, pero non se seguiu incidindo neste aspecto, e manter unha maior interactividade coas familias e co profesorado. Como se pode facer isto? Pois eu creo que mediante reunións, facer polo menos 2 reunións por curso. Nunha primeira reunión, pois explicarlles a campaña, mostrarlles a web, que a coñezan, facer tamén un pouquiño de labor de sensibilización da importancia da transmisión da lingua, e despois nunha segunda reunión, pois, que opinen, é dicir, que nos dean a súa opinión, se lles gusta a web, non lles gusta, por qué, que cousas incluirían ou que cousas cambiarían, e que sexan eles mesmos os que nos propoñan actividades, non? Que posibles actividades lles poden interesar ou lles poden ser de utilidade, non? Ben, isto sería un pouquiño, de forma moi resumida, en que consiste a campaña do Berzarrúa Medra coa Lingua. O que me gustaría animarvos a que, pois, con máis tempo na casa, que vexades a web, que se tedes fillos, fillas, sobrinhos ou sobriñas, que o utilicedes con eles, a ver que lles parece, a ver se lles gusta, e a vos, se vos gusta e vos parece útil, pois un pouquiño que a teñades en conta, pois para levar actividades deste tipo dende os vosos concellos ou entidades nas que traballades, porque realmente merece a pena. É unha actividade que gusta moito e os nenos pois aprenden xogando, non? E, bueno, e con isto remato. Moitas grazas pola vosa atención. Bo día a todos e a todas. Quero agradecerlle á organización, antes de nada, a posibilidade de estarmos falando aquí estes días deste tema tan trascendental para a lingua, a transmisión interxeracional, a Cotenol, ao Servizo de Normalización da Universidade e o Concello de Carballo e tamén a Secretaría Xeral. Pedíronme que explicase como se desenvolveu unha acción que se levou a cabo no Concello de Santiago sobre a transmisión interxeracional que se desenvolveu no ano 2007. Antes de nada, quero agradecerlle a Socorro García e aos seus bolseiros polo traballo previo realizado, por ter pensado a campaña. Ademais, quero comentarvos que as miñas circunstancias persoais fan que leve un tempo afastada do traballo en normalización lingüística, pero non da transmisión interxeracional, porque teño 2 nenas pequenas e sei moi ben do que estivemos a falar estes días aquí, coincido coas inquedanzas que se comentaron onte, sobre todo pola tarde, e as frustracións dos pais que queremos transmitir o galego e que ás veces non podemos facelo pois como quixeramos. Ben, a ver, poñovos antes de nada un vídeo, a ver se irá. Ai, atrás. Non vai. Está en YouTube ou algo? Non.
Non pasa nada. Bueno, non pasa nada. Era un spot promocional sobre a campaña, pero non pasa nada porque vos la vou explicar agora mesmo. Ben, un obxectivo, a campaña basease nun obxectivo específico da área de transmisión familiar do sector de educación, familia e mocidade do Plan Xeral de Normalización Lingüística, que literalmente di que hai que sensibilizar as familias sobre as vantaxes de que os seus fillos e fillas as coñezan a lingua, así como da conveniencia de que adquiran de forma temperá como mellor garantía para que se instalen nela de xeito adecuado e poidan despois acceder a outros idiomas. É así que o Concello de Santiago pensou nunha acción que se deu en chamar Chámame, Fálame, aínda que se coñece por outros nomes tamén, porque como ten diferentes fases, diferentes lemas en cada unha delas, o máis coñecido é o da última fase, que foi o máis atractivo e o mellor acollido, pero en principio chamábase así. Desenvolveu na Concello de Santiago e foi financiada pola Deputación da Coruña mediante un convenio que se asinou no ano 2006. En 2007 a Xunta tamén comezou a falar nesta liña, pero, bueno, esa é outra cousa. A campaña en sí ten como finalidade achegar unha mensaxe favorable sobre a transmisión do galego aos nenos e nenas desde o momento en que nacen, aproveitando como as vías de distribución os centros que teñen relación co seu nacemento, tanto nos meses previos como nos posteriores. Céntrase moito nese momento, no momento da decisión dos pais sobre que lingua transmitir. Os obxectivos específicos son promover o uso dos antropónimos galegos, achegar desas familias argumentos que apoien a transmisión interxeracional e asociar a difusión do galego aos procesos de socialización e aprendizaxe lingüística nas familias. Así, a primeira fase, da que vos falaba, consta de 3 fases, traballa o concepto da identidade, onde se anima a utilización dos nomes de persoa galegos. Apóiase en criterios de orixinalidade e individualidade, o uso dos nomes en galego pode ser unha alternativa aos tan repetidos en casteláns, e fronte a outros nomes que pretenden a diferenciación, como por exemplo o inglés, representan unha identidade propia para o neno ou nena, revalorizando o noso como activo, que tamén pode ser atractivo, innovador e orixinal. O criterio de orixe tamén é outro criterio onde se apoia, que vai encamiñado a recuperar os nomes que fan parte da nosa tradición, e é tamén un xeito de sermos portadores dunha historia recuperada e da que nos sentirmos transmisores. A segunda fase chamase Chámame, Fálame, Fáloche, e traballa o concepto da comunicación e promove a aprendizaxe do galego como primeira lingua, onde se afondan en criterios como vantaxe da competencia comunicativa en 2 linguas, porque aprender o galego desde neno supón a posibilidade de ter interiorizados 2 códigos, o galego como lingua primeira, que de non ensinarse como lingua primeira probablemente quedará esquecida, fronte ao castelán, coa que se vai a topar seguro nun futuro, pois tamén supón a capacidade de expresarse e integrarse no seo dunha sociedade que ten unha lingua propia, que é o galego, en contacto con outra, que é o castelán, e que tamén, en certo modo, son 2 modos de percibir a realidade. Desde este punto de vista, regalarlles unha lingua é sempre un factor de enriquecemento cultural. Despois estaría o criterio da vantaxe cognitiva, porque está demostrado que posuir máis dunha lingua supón un maior desenvolvemento intelectual, fronte a outros tempos nos que se pensaba que o monolingüismo favorecía mellor aprendizaxe desa lingua e a mellor adquisición de outros saberes, pois o que acabou por converterse en tópico errado.
e o manexo de máis dunha lingua desenvolve capacidades cognitivas que facilita a aprendizaxe de outras linguas. A lingua é fundamental por ser ferramenta coa que se adquiren novos saberes. E coa linguaxe falamos, tamén pensamos, brincamos, representámonos, facemos todo o que podemos facer, e iso é un elemento fundamental pois, na configuración do saber e do ser. E despois apoiaríase tamén no criterio do chamado período crítico, porque nos anos de adquisición da primeira lingua os nenos encontranse neste período, teñen unha maior capacidade para a adquisición de linguas de forma natural en situacións comunicativas, pois, paradoxalmente, o que acontece con outras capacidades cognitivas que aínda non se desenvolveron, como o cálculo, a abstracción, os rapaces teñen mellor capacidade de adquisición de linguas sen os esforzos que supón a aprendizaxe dunha segunda lingua xa cando somos adultos ou cando somos máis maiores. É o momento idóneo, entón, para comezardes a falar unha lingua que van interiorizar mellor nese momento e que, ademais, pode ser recibida de xeito natural e sen grandes esforzos, que se está presente na comunicación diaria pai-nai, fillo-filla. E atendendo a esa explicación, situándose na nosa sociedade, xorde a polémica de que falarlle ao noso fillo e nos animamos a que neste momento se tome a decisión de falarlles en galego, polos motivos que mencionei antes. A terceira fase, demoslle chamar teño lingua e non é de trapo. Traballouse o concepto da socialización, incidindo na importancia de usar a lingua propia no lugar en que vivimos. E por que o galego? Pois porque son un cidadán galego, porque para coñecer outras linguas, culturas e outros modos de pensar e interpretar a realidade, primeiro deben comezar pola súa, porque non hai linguas mellores ou peores para desenvolver certas funcións e o mellor modo de demostralo é polo en práctica, porque é unha maneira de perpetuar a nosa lingua non permitindo así que non la arrebaten como se non fose o suficientemente válida para expresar todo o que sentimos, todo o que coñecemos, porque é un modo de asumir en definitiva un compromiso coa historia e un xesto de solidariedade con aqueles que non a falaron e que non a puideron falar, que non lles deixaron. Porque non debemos seguir sendo estranxeiros pois na nosa terra, debemos asumila como propia porque é a nosa lingua propia. E tamén habería o criterio da utilidade do que tanto se fala. Moitas veces emprégase como criterio en contra do galego, dicindo que o galego non serve máis que para falar entre nós, que cando saímos a falar a castela que non nos entenden, en realidade cada país ten a súa lingua e non por iso imos abandonala. Ademais, o galego, desde esta perspectiva, sí é útil, porque temos o ámbito da lusofonía, co que nos podemos comunicar. Tamén non debemos esquecer que é unha lingua romance que nos dá moita máis facilidade para acceder a outras linguas. Sempre enriquece neste sentido. Vou-vos comentar un pouco no que se apoiou a campaña, que foron os materiais, a distribución destes materiais e as colaboracións que obtivemos para levala a cabo. Na primeira fase, elaborouse un díptico sobre a utilización dos nomes de persoa propios do noso idioma. Este díptico distribuíuse permanentemente nos servizos de atención ao embarazo, nas matronas, nas tendas de artigos para bebés. Foi unha distribución masiva porque eran 10.000 unidades e a verdade é que deu para moito. Foise distribuindo durante todo o ano porque, a pesar de que o material, en principio, era moito, pois fómolo repartindo durante todo o ano para chegarlle ao maior número de persoas no seu estadio de embarazo e de preparación á maternidade. Colaborou para isto
a xerencia de atención primaria do Sergas da área de Santiago. A segunda fase consta do deseño e edición dunha carpeta informativa e dun agasallo. Distribuíronse 1000 unidades, tamén polas... está pensada para repartir despois do parto. Repartiuse nas clínicas para bebés, nas clínicas xinecolóxicas, nas matronas, nas clases de preparación ao parto tamén, nas posparto. Leva un lema vinculado co folleto previo, onde se resalta a mensaxe da campaña e un vocabulario gráfico sobre o contorno dos bebés. Isto é a carpeta. Tamén leva un folleto introdutorio con argumentos sobre a importancia de escoller o galego como lingua primeira e tamén unhas técnicas, pautas para ensinarles a falar aos nenos sobre aspectos variados. Tamén se coidan aspectos transversais como o sexismo ou a tradición oral. Hai algún xogo de dedos, estas cousas que se lles contan aos pequeniños. E tamén se repartiu finalmente, na propia carpeta e adentro un babeiro para poder usar e que siga viva a mensaxe durante varios meses. Xa comentamos o tema da distribución nas clases posparto e nas matronas e colaborou tamén a xerencia de atención primaria do Sergas na súa distribución. E, por último, a última fase é o deseño e a edición dun boneco que se convertiu para converterse nun compañeiro permanente dos nenos e nenas que reforce tanto neles como nos seus pais a importancia de usar a lingua. Leva un lema alusivo, este é o lema máis coñecido, de teño lingua e non é de trapo. Repartíronse 1000 unidades, aproveitouse o momento en que se inscribían na oficina do Rexistro Civil para distribuílos. Colaborou para isto o Xulgado de Santiago, o que levaba o do Rexistro Civil, e preténdese que nese momento en que se inscriben como cidadáns galegos, pois lembren o que iso significa e sexan consecuentes coa súa práctica lingüística. E, por último, comento vos o orzamento da campaña, que, como vos dixen, foi financiada pola Deputación. Foron 29.300 euros, porque eran materiais de calidade. Comento vos tamén un pouco o que fixemos para avaliala. Pasáronse enquisas, pero a verdade é que non obtivemos moita resposta, porque unha vez repartido o material xa pasado o momento de nais que xa deron a luz, pasaba o momento e non olvidábanse diso. Entón, decidimos preguntarles tamén ás persoas intermediarias, as que colaboraron con nós no reparto. Entón, a pregunta máis obxectiva sobre o tema que temos nas enquisas é sobre a reacción da campaña. As persoas nas fases primeira e segunda comentaronnos que era de interese e na terceira fase de satisfacción. Gustou moito e por iso da satisfacción, cada vez que recibían o bonequiño, levaban unha alegría nesos momentos tan emotivos. Foi así un pouco tierna a cousa. E nada máis. Vale, pois, graciñas Adela e graciñas Marta por estas presentacións desas accións que fixestes, que se fixeron desde os Concellos de Narón e Santiago. Entón, se vos parece, abrimos agora unha pequena quenda de intervencións, por se queredes
afondar algo máis nalgúnha desas propostas. A campaña, bueno, ainda que foi así as ideas xerais dende o servizo, pero si foi a empresa Tag en Ata a que fixo toda a elaboración da web, o sea, tanto dos xogos como dos recursos, sí. Entonces, para implementala, habería que falar con eles Sí, para que meteran máis sí. cousas. Non hai opción a que os pais acheguen, por exemplo... A ver, a idea era reunirnos, o que vos decía, non, facer algunha reunión cos pais, que nos dean ideas. De feito, por exemplo, algunha das ideas que nos deron, a ver, nos imos anotando, claro, pois sería o de, por exemplo, na web, poñer unha música de fondo, que non ten. Ten, por exemplo, claro, non podemos ver que non iba a internet, pois, por exemplo, cando completan o xogo, pois, oínse aplausos, ben, tal, non? Pero despois, a música de fondo non ten. Entón, ideas deste tipo, pois as que se poidan facer ou que sean interesantes, pois falaríamos, por exemplo, con un Tag en Ata para que, pois para leválas a cabo, claro. Está todo claro, non? Marta, notaron no registro que se incrementaba o número de nomes galegos ou non? Quero dicir, Non. no primeiro ano mellor non se notou, pero logo... Non, non, Non tes constancia. non. Non preguntamos sobre iso, preguntamos sobre as actitudes ao recibir a bueno, o agasallo e a campaña, pero era unha pregunta que non... Sobre o uso do galego se preguntábamos se eran galegofalantes ou non. Dixeron que bueno, que a maioría eran galegofalantes. Non sei se era verdade ou non, pero sobre o uso dos nomes preguntámoslo en boca e eles non notaron diferenza. A xente ia co nome pensado. De feito, a tendencia dos últimos anos di que se poñen moitos nomes en galego, aínda que non se lles fale en castelán. Entón, supoño que vai acorde con iso, que non ten que ver tampouco unha cousa con outra. Nos quixemos vincular pois, o uso dos nomes en galego pois, co uso do galego tamén, como lingua primeira. Falamos coa xerencia, si que foi ela quen se uniu coas matronas. E nos falamos coas matronas bueno, despois no reparto do día a día. Claro, directamente con elas, non? Sí, pero xa non houve unha reunión con elas directamente. Foi a xerente quen se reuniu con elas, bueno, quen lles mandou a comunicación, supoñemos, e despois nos telefónicamente comunicábamos con elas. Porque eran moitas, sí. Neste caso foi o político reuniuse coa responsable nese momento da xerencia e acordaron pois levar a cabo a campaña. É por iso que vindo desde arriba ás veces asúmese mellor ou peor, non sei, depende. Neste caso funcionou. No registro tamén. Reunímonos coa xuíza responsable do registro e foi ela quen lle comunicou pois, aos administrativos que están no registro a colaboración. Non o recibiron moi ben os administrativos porque as caixas dos peluches eran tan grandes, tan voluminosas, que non lles gustaba nada ter aquilo ali. Entón tivemos que ir enviando pouco a pouco para pois, non entorpecerlles
seu traballo diario, pero nos outros aspectos colaboraron, pois, amablemente. Non sei se é posible ou non complementar esta boa iniciativa de maneira que se abra de alguma maneira a rede asociativa, a algún tipo de voluntariado, especialmente para a parte máis inmaterial, que é importante, que dixestes que incluía cantigas e xogos, porque as cantigas e os xogos, quer dizer, a transmisión da lingua é nas primeiras fases da infancia, non? E non se transmite con tratados de filosofía, transmítese con cantigas e xogos para esa idade, non? Non sei se é un pouco utópico pensar se houbera a posibilidade de que unha rede de voluntarios participase nas aulas de preparación do parto para transmitir pois, cantigas populares e xogos para esas cidades por toda a xeografía, non? Existe esa posibilidade de complementar, polo menos sondear esa disponibilidade por parte da asociación. Queres contestar ti? A pregunta que iba dirixida a min, ou as dúas? A min parece unha boísima idea nas clases de preparación ao parto, que son momentos en que as nais se dedican a pensar en que van ter un fillo, pois tamén facer outras cousas. Estaría moi ben facer cousas relacionadas coa lingua tamén, pero sí, ás veces moitas nais despois xa non van ás clases posparto porque están unha cousa, a maternidade que ocupa moito tempo, entón olvídanse un pouco delas mesmas, pero nas preparto, e sobre todo as que son primeirizas, están centradas niso. Pensan, a mí é que me sucedeu coa primeira nena que tamén me informei moito máis sobre pois cantigas e busquei eu, porque tampouco non lo ofreceron de ningún lado. Empezaba a Xunta a traballar niso daquela con talleres de cantigas de berce, cousas así, pero cousas moi puntuais. E co disco este que daban coa carpeta dos axóuxeres. Pero eu creo que sería un bon momento crear unha rede que colaborase niso. Unha boa idea. Claro, nos, por exemplo, en Narón, nesta campaña centrámonos nos nenos xa, pois, nacidos, non? Pero sí sería unha boa idea, poderíase ter en conta, pois eso, ampliálo, pois, durante o período de embarazo, sí. Pero, bueno, en principio non pensamos nada, pero, bueno, é unha boa idea, sí. Esas actividades nas que participan cantantes ou artistas famosos están moi ben porque son moi por imaxe, non? O que pasa que, claro, serán un pouco caros porque, evidentemente, esos recursos valiosos como son os artistas son escasos, non? E hai outros recursos que pode pensar nas persoas de terceira idade, avós e avós, non? Non sei, son outros recursos, é posible dispor deses recursos, non? Por exemplo, en Narón non dende o servizo, pero si outros servizos si fan actividades de avós ou aboas, bueno, xente da terceira idade cos nenos, non? Nas escolas, pois que falan pois como era a vida antes, todo iso sí que se fai. Sí, é a parte, eu creo que é unha moi boa actividade, sí.